Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo, derradeiro programa desta tempada de 2023 do Verán Verán e marchamos por todo alto. Xe visítanos a cantante María Doceu. Tamén estará aquí connosco o escritor Francisco Narla e co alcalde de Sanxenxo faremos balance da campaña turística neste municipio. Ademais, tamén estaremos na carreira popular de Meaño, nas festas do Carme de Porto do Son e tamén na festa da Guadalupe de Rianxo. Benvidos e benvidas o derradeiro Verán Verán de 2023. Comezamos. Bueno, derradeiro Verán Verán desta tempada de 2023 e, como sempre, a estas alturas da película toca facer balance. Para iso recibimos, como sempre, neste peche de tempada o alcalde do Concello de Sanxenxo, Telmo Martín. Que tal? Moi boas. Moi boas. Benvido de novo ao Verán Verán. Dicía eu, toca facer balance desa campaña turística deste verán de 2023 aquí no Concello de Sanxenxo. Como foi a cousa? Pois eu creo que foi ben, eu creo que mellor do que me comentaba a xente que se dedica ao turismo ao principio do verán, alá polo mes de xuño, que había moita inquietud co tema das eleccións xerais e todo eso, pero ao final eu creo que agora en setembro que podemos decir que a tempada estival forte de Sanxenxo que pasou con nota de sobresaliente, non? Eu creo que foi unha tempada boa, que creo que supera un pouquiño incluso a do ano pasado, que foi unha histórica, foi a máis importante que tuvemos nos últimos anos. Bueno, como sempre, a estas alturas do ano temos xa datos turísticos aquí no Concello. Por exemplo, nos meses de xuño e de xullo contabilizáronse case 270.000 pernoitas. Mais ou menos, os datos son semellantes aos do ano pasado, que dicías que fora un dos mellores anos, histórico, non? O mellor está, sí, histórico foi o mellor ano de todos, e, polo tanto, pasa que falando de xuño e xullo, porque os datos de agosto ainda non os publicou, eu creo que van a superar un pouquiño, creo eu, os do ano pasado, por lo tanto, eu creo que podemos darnos por moi satisfeitos depois de todo o que se pensaba antes de pasar o verán. Claro, porque ao comezo do verán tiñamos aí no medio esas eleccións xerais que había moito rumor de que podía haber xente que, por iso de ir votar, que retrasase un pouquiño as vacacións, pero finalmente, polos datos, polo menos, demostran que non foi así. Que non, que ao final eu creo que non, eu creo que ao final, para tal, eu a preocupación, o dato negativo que poñería no verán, por dicir algo así negativo, que non me estaba negativo, é a falta de persoal que hai para traballar na hostelería, non? Entonces, eso sí que me daba a veces pois pena ver algún restaurante, algunhas cafeterías pechadas en días do mes de agosto, cando con máis de 100.000 persoas aquí, non é moi boa sensación ter unha cafetería cerrada, un bar ou un restaurante. E iso sí que me preocupa, temos que traballar de cara ao futuro para resolver ese tema, non? E iso que o tirón do turismo notase tamén nos datos do paro, porque Sanxenxo pechou o mes de agosto, agora si falamos do mes de agosto, con 466 parados, que son 98 menos que no mesmo período do ano pasado, que demostran tamén a importancia do sector para a xeración de emprego, non? Para non ser o dato máis positivo, non? Porque estar agora mesmo no 5,8% de paro, casi paro cero, sabes que o paro cero se empeza a decir a partir do 5% para baixo, pois se lle chama paro cero, non? Entonces, para nós é moi importante que nestes meses temos por debaixo do 6%, 5,8% concretamente agora, non? Ese é un dato moi bo. O que pasa é que, o que comentaba eu antes, de que, claro, se temos paro cero prácticamente e resulta de que temos os restaurantes pechados, que é o que está pasando, que pasa, non? Entón, temos que estudiar e profundizar no tema. Eu creo que as administracións todas, Xunta, Deputación, Concello, temos que traballar conxuntamente para que non pase eso, non? Eu creo que é necesario que os locales estén abertos, sobre todo no verán, non? Porque aquí en Sanxenxo hai unha tradición de que se traballa moi forte nos meses de verán e nos estamos traballando do Concello para que os 365 días do ano teñamos algunha actividade que haxa aquí, movimento que estén a maioría de hoteles abertos. É imposible que todos os hoteles que temos en Sanxenxo estén abertos. Afortunadamente cada vez hai máis hoteles abertos,
pero o máis negativo é que as cafeterías, restaurantes, porque hoteles non pechan por falta de persoal, porque apretaránse máis ou farán o que teña que ver, pero non podes pechar un hotel, non? Porque tes a xente pernotando nel, pero si por descanso do persoal, que hai que dar descanso ao persoal para hai que poder cubrir eses huecos para dar descanso ao persoal e manter o local aberto. Eso é o que máis me preocupa. Bueno, falaba antes deses datos de pernoitas de 270.000 persoas aquí no Concello de Sanxenxo. Estamos a falar do 34% das pernoitas de toda a provincia de Pontevedra e do 15% do conxunto de Galicia. Son dous datos que nos indican a relevancia que ten Sanxenxo nisto do turismo. Bueno, eu creo que Galicia está ganando moito en turismo, o camiño está axudando moito, pero tamén é verdade que a marca Sanxenxo cada vez está máis forte e estáse notando de que hai moitas persoas, por exemplo, este ano podemos comprobar, eu, a máis na calle, que eu solo cando vas pola calle, pois preguntarlle ás persoas, eso, pois charlar con elas onde veñen, onde son e por que veñen aquí, e o que me chocaba é que a maioría das persoas que eu tuve a oportunidade de falar con eles eran do sur de España, do Levante. Que significa? De que temos aquí un clima, un paisaxe, unha gastronomía espectaculares e cando veñen e conocen isto repetirán. Por eso que debemos de facer as cousas ben e manternos, pois eso, co nivel de atención que estamos facendo ahora mesmo para non morrer de éxito no futuro, non? Entón eu creo que a Sanxenxo que lle vai seguir vindo ben se facemos as cousas ben, igual co resto de Galicia, non? Que andan, por exemplo, en Andalucía, todo por aí abaixo, abafando 40 e pico de grados, non vin para aquí a beiriña do mar, como estamos, por exemplo, agora neste parque da Panadeira, ademais con esta brisiña, a mediados de setembro, pois tamén é un privilexio, non? Claro, é un privilexio, por eso temos que saber isto, pois, comercializar, por dicirlo de alguna maneira, non? Pero eu creo que hai cousas que temos que seguir facendo, seguir traballando, preocupan moito o transporte, porque agora cada vez máis a xente viaxa en avión e sobre todo en tren. Agora temos afortunadamente, pois, aunque vamos lentos, o AVE pois, xa chega a Galicia, ainda non chega como debe chegar e non ven coas frecuencias que debería de ver, pero temos que facer algúns pois, con autobuses, lanzaderas para chegar a Sanxenxo co paquete que se venda completamente con unha persona que compra pois, un bono para vir aquí, pois, pasar un fin de semana ou 5 ou 6 días e o compras en Alicante, en Murcia ou en Barcelona ou onde sea, que o compras to destino final que sea Sanxenxo, non é iso? Pois temos que traballar o tema do transporte porque tamén me preocupa moito. Bueno, dicíamos que aínda non temos eses datos do mes de agosto, ni moito menos aínda os de setembro, porque ainda estamos na primeira quincena do mes, pero como ti dicías, non, andando pola rúa en calquera día do mes de agosto, xa podíamos ver que a afluencia, especialmente no mes de agosto, foi masiva aquí no Concello, non? Sí, xente, pois eso, hubo máis atascos que nunca, pero bueno, é normal, porque cada vez hai, os coches utilizanse tamén para salir, para movernos ao mellor pouco, e non debería ser así, deberíamos de camiñar un pouco máis, pero o mes de agosto foi un mes, eu creo que espectacular, non? E, bueno, pois o que temos que facer é seguir facendo as cousas ben, e marca Sanxenxo, como digo, está en auge, pero creo que agosto, eso que temos que manter aí, porque, oye, pois veñen xa os problemas de agua, que aunque non hubo, veñen moitos problemas, non? E por iso necesitamos a axuda de outras administracións, porque Sanxenxo manter o nivel que ten de calidad, que temos van os servizos, socorristas, a limpieza, a policía local, reforzos, e tal, pois iso son moitísimos cartos e necesitamos a axuda de outras administracións. Bueno, sempre comentas, non, nestas entrevistas que o mes de setembro cada vez é máis importante, cada vez temos máis turismo, aínda que xa se nota evidentemente que a cousa xa baixou un pouquiño, xa no cambio de mes xa se notou a marcha de moitos visitantes, pero que a diferencia de quizáis hai unha década ou hai 15 anos, sí que hai máis presenza de turistas nestes primeiras semanas do mes de setembro, non? É xa outro tipo de turismo, diría eu, non teño tampouco a información, pero polo que lle escoito dicir a xente do mundo do turismo, os meses de xullo e de agosto son un turismo máis familiar. Familiar digo que ven a familia ao completo, por decirlo así. O mes de setembro e mes de outubro son máis xa de parellas, de matrimonios son mellor que fillas son maiores e que veñen hasta máis de relax, pero tamén parece ser que eso beneficia o consumo, son xente que ao mellor gasta máis no destino, non? Eso tamén son menos, pero con máis cartos. Sí, con máis cartos, digamos, que por lo menos gasta máis, pero é que se nota na caixa que se gasta máis, que se fai máis caixa no mes de setembro por consumo de persona que no mes de agosto ou no mes de xullo, non? Eso tamén non se bo. Eu creo que o mes de setembro non tardará moito tempo en superar o mellor o mes de xuño. E iso é un tema tamén a ter en conta, porque os colexios, pois eso, terminan a finales de xuño ou principios de xullo,
e polo tanto a xente de setembro é unha xente que, bueno, que en xullo estarán traballando o que sexa e que xa elixen o mes de setembro para disfrutar, entonces eso temos que saber aproveitar e explotar. Bueno, sempre comentas, xa o comentaxes agora na entrevista, o obxectivo, non, de converter a Sanxenxo nun polo turístico os 365 días do ano, traballar nesa desestacionalización. Estamos a falar ademais, bueno, acaban de celebrarse esas eleccións municipais no pasado mes de maio, temos por diante 4 anos de traballo. Cal é a folla de ruta para estos vindeiros 4 anos neste objetivo? Nestes 4 anos, en primeiro lugar, en rematar todos os proxectos que temos en marcha. Temos moitísimos proxectos en marcha, temos o Merca, o Plazo Emilia Pardo Bazán, o Pazo de Quintans, a praza de aquí dos barcos que estamos a facer a rehabilitar ahora mesmo. Temos o colexio que temos que facer para a Escola de Turismo en Vilalonga. Todas esas obras hai que rematalas. Hai un tema que é unha asignatura pendente por parte do Concello, que é a recuperación de toda a fachada marítima da Ría da Arousa, que temos que facer nestos 4 anos, non? Se non está rematada toda, que estea gran parte xa executada. Eso sería, digamos, a nivel de infraestructuras e de obras que necesita Sanxenxo. Pero temos un tema moi que me preocupa moitísimo, que cada vez hai máis persoas maiores que necesitan axuda e, polo tanto, temos que volcar unha parte importante do presuposto que vamos a facer para o ano 2024, que faremos próximamente, no mes de outubro seguramente, pois ten que ir hacia os servicios sociales, hacia as persoas que necesitan axuda, a esas familias que o están pasando peor, onde nos temos que volcar, e onde temos que traballar, por supuesto, seguir facendo as cousas para eso, e manter eso todo limpio, a policía local reforzala, eso todos os servicios, perfecto, non temos nada, porque xa todo o mundo entende, xa toda a xente, todos os veciños saben que eso que vamos a seguir traballando, pero sí que temos que volcarnos máis cos temas sociales, porque cada vez hai máis demanda e temos que atender aos nosos maiores e ás familias e todo eso. Bueno, temos unha noticia das últimas semanas, un cambio de normativa impulsado pola Xunta para transformar locais comerciais en desuso en vivendas. Como pode afectar iso ou como se pode beneficiar desta medida o Concello de Sanxenxo? No, beneficiar eu non estou moi de acordo con esa norma, con esa medida e tal. Digo que non estou de acordo por un tema. Cando se fai un edificio, se fan, por exemplo, 40 vivendas, non? Pois o lóxico é que ese edificio teña como mínimo 40 plazas de aparcamento, vale? Cal é o problema? Que cando se dá unha licencia se dá para edificabilidade total, o sea, tamén incluyen os baixos. Afortunadamente, cando aprobamos o Plan Xeral no ano 2003, por cada 80 metros cuadrados que teño o edificio, tens que ter unha plaza de aparcamento, vale? Que pasa? Que se ti fixestes 40 vivendas e tiñas, ao mellor eran máis grandes, e tiñas, imagínate, 60 plazas de aparcamento, pero as vivendas compraron algúns 2 plazas, cando ahora faz estas vivendas que convirtes os baixos en vivendas, non é obligatorio exigirlles a plaza de aparcamento, estamos entendendo, entón é un problema, porque claro, faz unha vivenda máis e onde vai aparcar ese coche? E así me preocupa, eu non estou moi de acordo, eu creo que temos vivendas en abundancia, pero eu tampouco podo prohibilo así, sin máis, pero estamos estudiando o que facer para que non poida ser así tan, digamos, alegremente, vale? O sea, non quero que se me malinterprete, eu non estou en contra de que unha persona que ten un baixo convirta unha vivenda, estou en contra de que esa vivenda non leve aparellado unha plaza de aparcamento, non sei se me explico. Bueno, vale, estamos traballando nese asunto porque é un tema delicado, porque estamos vendo que cada vez hai máis persoas que piden eso, é o único que me preocupa deso, porque claro, porque temos xa 2.000, máis menos 600 vivendas de uso turístico dadas de alta como vivendas de uso turístico, algunhas están só por 2 meses, outras por 6 meses, outras por 1 ano. Estamos mirando o tempo, que está todo moi ben, pero oye, hai que facer as cousas ben e non vai a ser que nos equivoquemos e paguemos as consecuencias nun futuro inmediato. Tamén o que se trata non é que se abran máis locais de todo tipo, máis negocios, non? No, transformarlas en vivendas? No, por exemplo, no tema dos hotéis, das plazas hoteleiras, eu creo que temos as que temos que ter. Que habría que facer? Pero eso é unha cousa que eu agora, aquí nunha entrevista, estamos pasando ben e tal, eso total, pero eu creo que xa estamos ben de plazas hoteleiras. Se un quere facer plazas hoteleiras, o que hai que facer é, ao mellor, no mismo hotel, reformalo, pois poñelo mellor e tal, e cando digo poñelo mellor e reformalo, non digo de subirlle de categoría en estrela, deso, facelo ben, hai hoteles aquí de unha estrela que están perfectamente, que están todo o ano abertos, é o que nos interesa a nós, sabes? O sea que creo que temos que loitar por ter máis hoteles abertos durante todo o ano, non ter máis hoteles abertos para a temporada estival, non sei se me explico, porque
non sei, a que nos debemos ser nosos veciños. A economía non ten que estar basada solamente no verano, senón é xa malo para os nosos rapaces, para os homes que queren buscar o posto de traballo e que non queren traballar solamente 3 meses ao ano, non? Bueno, pois non falamos só de verán, pero que agora a estas alturas do ano é do que toca, e falamos, por exemplo, tamén de todos os eventos que tivemos aquí no Concello de Sanxenxo, ademais de todo tipo. Comezamos, se che parece, por un evento que trouxo a moitísima xente á localidade, como foi ese Festival Costa Feira, que trouxo tamén a grandes artistas ata este Concello, como Morat, Romeo Santos, Lola Índigo ou outros moitos. Non sei se pasaches por ali algún deses concertos, se puideches ver in situ como estaba todo montado, porque aseguran que foi todo un éxito. De feito, xa traballan e xa planifican a edición de 2024. Neste caso, atrendo tamén a moita xuventude, a moita mocidade ata o Concello, non? Bueno, eu aí quero dicir dúas cousas. Eu son partidario, e casi vou dicir a nivel particular, pero bueno, son alcalde de Sanxenxo, tamén se ve como alcalde, que eu estou de acordo en pagar con cartos públicos, digamos, a música tradicional, a música popular, pode ser unha orquesta sinfónica, etc. Eso pagalo, lógicamente, para que todo o mundo poida disfrutar. Ahora, traer artistas importantes, eso teñen que non pode ser pagado con impostos, teñen que ir ao concierto, que o pague, non sei se me explico. Por lo tanto, que quero dicir con isto? Que eu apoio unha empresa como Costa Feira que tuveran esa iniciativa e que a queiran seguir facendo para, como dices, para o verán que ven, e que nós desde aquí facilitaremos todo para que si sexa, pero a hora de participar, digamos, de 3 grandes concertos poñendo cartos do Concello, eu eso non estou de acordo. Eso se lle comunicou xa a moitas empresas que viñeron aquí, pero todas viñan buscando cartos, e esta afortunadamente foi a única que quixo facer os concertos, fixo coa licencia municipal que lle corresponde para todo ese ámbito que tiñan aí, pois acondicionado para poder facer no recinto ese, poder facer os concertos. Estamos encantados, parece ser que foi un éxito. Creo que están chamados a que sea moito máis éxito, foi unha experiencia para tantear un pouco o tema, pero se teñen a intención de facelo para o ano que ven, será que ven que pode ser negocio tamén para eles, se non é negocio para eles, e xente se divirte, os nosos jóvenes se divirten, eu encantado da vida. Bueno, tamén tivemos festas e verbenas de todo tipo, e por suposto tamén esa feira da cebola hai uns días. Viamos a semana pasada precisamente unha reportaxe sobre todo o ambiente que había nesa feira da cebola, que polo que nos contabas ti precisamente nesa reportaxe, todo vendido, non? Sí, cambiamos un pouco o sistema, non? Este ano, cando fomos á feira a facer as entregas das cebolas de euro, primeiro fixemos o acto e depois fomos a visitar os stands, pero o que me chocou é que cando chegamos ali ás 12 da mañán, algúns dos postos non tiñan ninguna cebola, e, oye, pois que ben, non foi un acerto, porque primeiro anunciouse que iba a estar mal tempo, que como facíamos... Sí, estaba un pouco revolto, sí. E ao final, se leu unha mañán que hai que dar gracias a Dios de que saliron a mañán tan boa, que as ceboleiras venderon casi todo. Por tanto, hai que agradecer a esas persoas que veñen todos os anos aos postos a vender os seus produtos da horta, pois eso, que fora un éxito, non? A festa cebola eu creo que xa é unha, bueno, pois é unha cita obligada para moitísima xente, para nós tamén, pero que sí que estou contento de como celebraron as festas en todas as parroquias. Pois a última que se fixo foi as festas da Lanzada, as de San Pedro empezaron un xiño moi boas tamén, no Santo, en San Juan, as festas de Dorrón, no mes de agosto, as festas de San Roque foron magníficas, e como non as festas de Sanxenxo, non? Pois, mira, tamén foron un éxito as mañás de terraceo, unha iniciativa que se organizou tamén aquí neste Concello de Sanxenxo, en concreto no Obradoiro de Hostalería do Salnés. Foron 3 xornadas, unha de cociña de autor, outra de cociña internacional e outra máis de cociña regional. Nós, precisamente, estivemos nesa xornada de cociña regional, descubrindo a gastronomía das comunidades autónomas de España. Empezamos con Asturias, que o temos aquí ao lado con un cachopo. Temos un zorongollo, típico de Extremadura, que é unha ensalada de pementos asados. Temos os callos a madrileña. Temos uns chipiróns recheos en salsa tinta, País Vasco. Temos un arroz negro con alioli, Cataluña. Temos un conexo en salmorejo, típico das Canarias. Temos un allo blanco con unha popieta de lenguado de Málaga, en este caso Andalucía. De Aragón temos unhas migas do pastor con un ovo encurtido. Escollín a ajo blanco malagueño,
E Nicolás, meu fillo, escolleu o cachopo de Asturias. O ajo blanco é rico, ademais combina aí con un pouquiño de lenguada maior, ese un mesillón, co cal aportalle un sabor extra de mar. Lo acabamos de probar y está exquisito. Ella dijo una palabra que no se puede decir, le dio una cosa. Aquí puedes. Arroz negro orgásmico, le acaba de nombrar. Enterámonos así por casualidad de que había esto e viñamos a probar a ver que tal. Xordeu un pouco da propia demanda do alumnado, do noso alumnado traballador, pois por facer, se cabe, máis práctica aínda, porque estes proxectos son moi prácticos. Entón, bueno, vimos eso, que había moita xente interesada en coñecernos. Vemos isto que tamén é unha magnífica carta de presentación para o alumnado, porque a xente ven, nos coñece, ve como sirve un camareiro, proba os nosos platos que os degustan, como fan os cociñeiros. Entonces, veñen moitos empresarios e tamén a buscar personal, entón isto para eles é a mellor carta de presentación. Estamos tamén na última etapa do Obradoiro, entón, bueno, eles pois agora van a salir ao mercado e creo que é unha boa toma de contacto. Decantámonos por facer, como eran platos regionales, decantámonos por facer unha sangría, como algo máis tradicional noso, non? Entonces fixemos unha sangría de viño blanco. A base da sangría sempre un pouco tratámola con uns aguardientes, e metemoslle ginebra, metemoslle martini blanco, metemoslle brandy, metemoslle un licor de naranxa tamén, e depois un variado de frutas cortadas, e todo iso deixámolo aí macerando, e rematámoslo co viño blanco e un refresco naranxa e limón e un poquinho de jarabe de azúcar se o necesitase. Estaría esa sangría espectacular. Demos aí unha voltiña e fixemos un margarita gallego de sandía, un margarita con versión gallega. Entonces cambiamos o tequila por un licor de hierbas, por un orujo de hierbas. A verdade é que aquí facemos moitas variacións dos cócteles base. Entonces, sí que facemos moito a integración de Galicia nos cócteles que son internacionais. Esa é a parte que máis me gusta, de poder combinar e cambiar os cócteles de sempre e darlle ese toque máis galego. Pois nada, aquí continuamos no Verán facendo balance co alcalde do Concello de Sanxenxo, ademais Telmo arrancando curso político, e máis ou menos as cousas están como cando falábamos ao comezo desta tempada de 2023. A ver, a sesión de investidura do candidato Feijóo está marcada para o 26 e 27 deste mes de setembro. Opcións, o que sigue opcións parece que non ten moitas de que esa investidura saia adiante, de que resulte elixido presidente do goberno. Non sei se ti crees que fai ben Feijóo presentándose esa investidura ou se cadra máis partidario da opción Rajoy de ata que eu teña garantidos os votos non me presento. A mí o que me choca é que escoito algúns dicir que aquí o que parece que o importante é que a investidura ten que facer Pedro Sánchez, que foi o que perdeu as eleccións. Desde logo é que é increíble en tal. Pero como non vai o señor Feijóo a presentarse eu a veces escoito cousas e, bueno, agora como hai moitos tertulianos que son premio Nobel xa en política, pois eu que non me vou a poñer cousas, eu non teño non son tan intelectual como esos tertulianos de todas as cadenas de televisión de España, que son os que teñen a solución para todo a toro pasado sempre, non? Porque se o señor Feijóo tuvera 4 diputados máis, estou convencido que cambiarían o discurso, e, por lo tanto, eu son coherente coas miñas palabras. Eu nacín políticamente coa democracia en España, no ano 78, e a min isto estáme producindo moitísima pena, sabes? Eu recordo cando iba a pegar carteles para a Alianza Popular en Meaño e me encontraba coas persoas do Bloque, que naquele momento en Meaño non había, pero había no Grove, había, bueno, encamados. Eu levábame moi ben con todos eles, con Trigo, con Vítor no Grove, íbamos no coche xunto a pegar, depois tomábamos unha cerveza ou un viño, e eran momentos de moita tensión en España, que viñamos dunha dictadura.
E resulta que agora estáse generando un clima, unha tensión tan grande, estar con un señor, con un sinvergüenza, porque o señor Puigdemont é un auténtico sinvergüenza que se está rindo de min como español, e se está rindo de moitos españoles, e rimos as gracias nas televisións todas. É unha vergonza o que está pasando neste país, nestes momentos. Por lo tanto, que eu considero que o señor Feijóo tense que presentar, e se tuvera un pouco de conciencia tal, moita xente se tiña que abster dos que están dentro dese hemiciclo que eu tuve a sorte de estar tamén durante 4 anos. O señor Feijóo ganará ou non ganará, eu non son adivino. O que digo que para España é malísimo. Se o señor Feijóo ou fora outro señor aunque fora do Partido Socialista. Porque neste caso eu hubiera preferido casi que ganar o Partido Socialista, pero non con Pedro Sánchez. Se ganaron Felipe González, un Alfonso Guerra, unha xente que ten coherencia, que tuvo, que defendeu a España, que modernizou a España, pois pareceme ben que goberno o PSOE. O que non me parece ben é que este señor pon os intereses personales por encima do interés xeral, do interés común de todos os españois. E rimos as gracias, e xa está, e non pasa nada. E aquí parece que tal é como a xente, eu non sei se yo como coco ou non coa tele, que digo sinceramente, pero eu non sei se moitas persoas son conscientes do que pode pasar en España nos próximos anos. Vamos, creo eu. Pero, sobre todo, un ten que ter dignidade, ten que ter un pouco de patriotismo, ten que ter, temos, eu non. Entón, que un señor me veña a min a rir, o sea, que unha vicepresidenta do goberno que tiña que dimitir, e que tiña que marchar noutro país, como unha presidenta do goberno pode ir a estar con un señor que está buscado pola xusticia, por tal, estáse rindo de todos, do Tribunal Supremo, do Tribunal Constitucional, de todo o mundo, e non pasa nada, e ainda se rin as gracias. E agora digo que están dicindo por un acto que ten o PP. Por favor, é que é unha vergonza. Eu digo así como española, me importa unha mierda todo eso e tal. Son unha panda de sinvergüenzas, eu digo así sinceramente, vale? E había que ser dun momento todo, eu non digo de, como dicen algúns, de facer manifestacións, non hai que facer ningún manifestacións. A xente ten que saber, ten que pensar ben, sabes, o que pode pasar no futuro. E no futuro que me auguro eu que vai a pasar son cousas moi malas para todos os españoles. Pero que é inconcebible o que está pasando, sinceramente. Entón, o del señor Feijóo, xa ve usted, desde que el dixo que, desde que o recibeu o rei, lle dixo que lle encargou a investidura, xa ve usted canto se falou do señor Feijóo en temas tal, ningún, eso non é o importante é o señor Puigdemont, es que hai que tener narices, vamos, por favor. Claro, moito se falou, non, neste caso de Junts per Catalunya, a formación de Carles Puigdemont, que ten 7 deputados nestes momentos, que son clave. Nun primeiro momento, o Partido Popular dixo que... Son clave? Non son clave. Poden ser clave, non? Non, pero non son clave. Son clave por outros sinvergüenzas que están facendo e traíndolle as gracias. Senón non era clave de nada, vale? A mí o que me gustaría, neste momento, tal e como está a situación, é que houbera un gran pacto entre o PP e o PSOE. O que pasa é que tamén darlle unha presidencia de goberno a quen perdeu as eleccións, eso tamén é risa de todos que lle votamos ao Partido Popular. Habría moita xente que non o ve así, pero eu creo que tiñan que ser personas con sentidiño común, non hai que ser ningunha estrellatao, pero, hombre... Un pouco o que che a preguntar eu, non, de posibles negociacións non con Puigdemont, que non é deputado nestes momentos electo por Junts, senón esas negociacións do PP. Primeiro díxose que non era un interlocutor válido, logo o propio Partido Popular abriuse a falar, cando menos, a sentarse a falar con Junts, logo pouco despois desdíxose dicindo que non, que iso non era posible. Ti que crees? Que sería razonable cando menos sentar a falar ou tentar buscar esa vía co Partido Socialista? Pois eu vou dicir unha cosa, mire, eu que creo é que na posición que está o señor Feijóo, coa responsable que ele é, coa responsabilidade que ten, é moi complicado comunicar todo, facer todo e que salga todo perfecto, todo moi criticable a toro pasado. Entonces, el estará o home intentando, estou convencido que o señor Feijóo, nestes momentos, bueno, nesto sempre o pensou, pero está pensando moito máis en España que nel, vale? Porque eu creo que se pensará só no nel, o mellor pasa o que pasa no mundo, porque agora podíamos falar do mundo ou podíamos falar de Europa, non? Entonces, hai líderes no mundo ahora mesmo para tal e como está a situación mundial, hai líderes en Europa tal e como está a situación, non hai, para o meu punto de vista non hai. É que pasa en España? É que líderes temos en España tal? Os líderes demostráronse cando se empezou a transición e hasta o largo da historia hasta ahora mesmo. Pero un partido socialista, un partido de goberno, un partido que modernizou España, vale, como pode estar nestes momentos negociando por estar 4 anos sentados aí, vale, estar negociando con esta xente. Entón, eu que digo é que o señor Feijóo ten unha situación moi complicada e estará buscando o mellor para España. Estou convencidísimo. E que lle falten 4 diputados e que o problema resulta que el, hombre, é que eu creo que eu que lle digo é que as teles, a maioría delas, están compradas, e teño que decir compradas, eu digo así, literalmente, compradas. É unha vergonza o que está pasando, os programas todos de tertulianos dicindo, pero isto que é? Isto que é? O que había que facer unha línea como Dios manda, entendes?
non estou de acordo con todo o que está pasando con España baixo ningún concepto. Bueno, se finalmente non se produce a investidura de ninguén, teremos que ir tamén a eleccións xerais, e iso pode marcar, avanzando con outra cuestión, pode marcar tamén o calendario electoral aquí en Galicia coas autonómicas que tocan o ano que ven. Nos últimos días o presidente Alfonso Rueda dicía que de momento en xaneiro as autonómicas en principio non sei como vesti esa cousa, se deberían adiantar as autonómicas ou agardar a esgotar o mandato. Eu neso non me vou a meter, eu creo que o presidente Rueda está aí facendo ben, os galegos somos inteligentes, somos xente razonable, pensaremos a cousa e ganará quen teña que ganar as eleccións, e lógicamente vou a luchar para que siga gobernando o Partido Popular, como é a miña obligación, como me gusta. É a primeira vez que se presenta, ademais, é a primeira vez que se somete ao veredito das urnas. Pero a min eso non me preocupa tanto. A min eso non me preocupa tanto, a min preocúpame España moitísimo nestes momentos, pero moitísimo, máis do que pensa a xente, e non por min, eu teño 65 anos, acabo de cumprir 65 anos, mira, usted, non é por nada que eu non vou aquí pero eu se me retirar ahora mismo, os anos que me queden de vida non tiña porque creo que non iba a ter ningún problema, que podía recorrer o mundo inteiro por aí, sin andar con moitísimos problemas, sin complicarme a vida, pero es que somos responsables e temos a política por un deber público de axudar aos demais si podes, pois preocúpame moito España, e o que vai a pasar, se é que pasa todo o que dicen estes tertulianos, pois eso a min é vomitivo, para min eso é vomitivo, vale, así de claro digo, é eso que dixo perfectamente, xa que a cousa está así porque non se vai a eleccións outra vez. Entón a pregunta segunda sería, e se vai a eleccións outra vez e volva a pasar o que está pasando, non? Entendes? Porque claro, eso había que dar un recorrido como en Italia, eu non me quero parecer a Alemania, eu quero me parecer a Francia, eu quero me parecer a Inglaterra, pero non me quero parecer a Italia no tema político, sabemos o que pasou en Italia moitos anos, non? Entón, o que digo é que xa está ben, non? E parece que temos medo que hai que ser políticamente correcto, se eu digo agora aquí unha cousa tal, mima, parece que tal, non? E o que digo é, se me dá igual, é unha vergonza, moito dos problemas que estamos tendo é por culpa de algúns medios de comunicación, vale, que non están facendo comunicación, están facendo política, vale, porque como hai cartos polo medio, claro, había que mirar, porque unha empresa, se os balances son negativos, ten que ir a concurso, suspender pagos, é como medio de comunicación, non, se lle inyecta diñeiro público para que fale ben dun, non, venga, hombre. Bueno, pues é unha vergonza. Deixamos a cuestión da política a nivel España, a política a nivel Galicia. Pero eso é moito máis importante eso que os temas que comentamos antes de Sanxenxo. Vale, eu tamén estou, pois digamos, apenado, porque se houbera gobernado, eu sei ainda pode facelo, non? Pero se estivera gobernando Feijóo, pois eu sei que Sanxenxo iba a recibir moitos cartos vía da costa que temos, porque non nos dan un puto euro. Vale, levan 6 anos sin darnos un puto euro do goberno de España, ni tan siquiera para arreglar un muro que queu outro día aí, que está en peligro, non teñen nin 50.000 euros para arreglarlo. É unha vergonza, porque todo maneja en María. Estou convencido de que se este municipio fora catalán, ese muro xa estaba arreglado sin facer ningún cousa. Viñan e xo arreglaban. Eso é unha vergonza. E xa non quero falar das deudas que queren perdonar aos cataláns e aos vascos, pero non é igual. Bueno, eso deixámoslo para outro día, porque ainda temos que falar alcalde. Pero vai sendo hora xa de que falemos máis alcaldes máis tarde, que tal, do partido que sea, falar as cousas ben, pero os que solamente pensan na política, todos que non falen, que lle está vai mellor así. Pois, se te parece, alcalde, nestes últimos minutos falamos tamén de cuestións relacionadas co Concello de Sanxenxo, porque estamos arrancando, como digo, ese curso político, con moitos proxectos, supoñen, riba da túa mesa. Por onde comezamos? Que proxectos tes agora mesmo pendentes? Pois agora empezamos o mercado de Sanxenxo, que hai que facer un soterramiento importante con 37 plazas de aparcamento. É unha obra que vai ser complicada, a primeira fase. É a primeira fase, non? É a primeira fase, que son 2,5 millóns de obra, queremos saber se está terminada para xuño do ano que ven, vai ser moi difícil, vamos depender moito do tempo tamén, se hai moitas choivas, porque está no medio de uns edificios moi altos, complicado, pero ben, eu creo que é unha obra que ao final o importante é que se pague, que quede ben, pois hai que licitar, esperemos que podamos licitar por ano que ven a segunda fase, e nestes 4 anos que sea unha realidade o novo mercado, que non é solamente o mercado, é unha biblioteca municipal que se vai facer aí, unhas aulas de estudio que nos pide tanto a xente que está facendo, pois está opositando, ou estudiantes que queren vir e que non estamos dando ben ese servicio nas 3 bibliotecas que temos. Vamos a reformar o Pace Emilio Pardo Bazán agora con casi 1.600.000 euros, quero recordar de meterlle, bueno, pois a climatización, a coberta, bueno, ventanas, de poñelo ben un pouco, porque se ten 20 anos e tal, e hai que actualizalo, non? Vamos a empezar, como dicía, posiblemente a principios de ano, que vamos a licitar no próximo mes o que é a Escola de Hostelería no antigo colexio do Cruceiro en Vilalonga tamén, que é unha obra de 3 millóns de euros.
o Porto queremos facer o que é a segunda fase, que é a reforma, seguir facendo a reforma do Porto Deportivo Sanxenxo, por eso nos deron os 20 anos máis de concesión, e con eses 20 anos conseguiremos os cartos para que non haxa que poñer ningún euro público e conseguir a través da explotación dos propios locales comerciales e plazas de amarre. Estamos co plan de asfaltaos, temos moitas cousas, teño que reunirme próximamente, terei que reunirme co presidente da Diputación para poñerlle as cousas que necesita Sanxenxo, bueno, etcétera, etcétera, creo que todo vai a ir máis ou menos ben, eso non nos preocupa. O de Sanxenxo non nos preocupa porque traballamos, somos 10 compañeros traballando de arreo aí, que temos vos equipos, bueno, non vai haber, creo eu que non vai haber ningún problema, o único problema que poño é eso, que comentaba antes, é o que máis me preocupa, porque os concellos en España o que había que facer é a segunda transición, para que nos deran máis cartos directamente aos concellos, vale? E iso é outro debate para outro día. Porque non nos dan ningún euro, eso non hai dereito. Mire, por darlle así un dato nomás para que vexan a xente que nós recibimos do Estado por os veciños que somos e polo territorio 4 millóns de euros ao ano, falo números redondos, vale? 4 millóns de euros. Nós pagamos 3 veces máis de IVA das cousas que facemos nós ao Estado español. É mellor que non nos den nada que non nos cobren o IVA das cousas. Se non facemos mañán o mercado, que non teñamos que pagar o IVA do mercado. Non sei se me explico, entonces é moito mellor, pero como está así, por iso hai que fazer a segunda transición para financiar ben os concellos de España, non solamente Sanxenxo. Pois con esta reflexión e con todos eses proxectos que nos comentaba o alcalde de Sanxenxo, imos ir rematando esta entrevista. Como sempre, Telmo, un placer que esteas aquí comigo no Verán dende Sanxenxo, en Canal Rías Baixas e tamén no resto de teles que colaboran con este programa. Tócanos a derradeira parte da entrevista, que xa sabes que pois relaxarse un pouco, non? Que hai que relaxarse un pouco tamén con un pouquiño de Martín Codas, así que moitísimas gracias. Moi ben, moita sorte. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán, facemos agora parada en Vilaxoán, que viviu por todo alto unha nova edición do Festival Revenidas. Milleiros de persoas desfilaron estes días pola localidade de Vilagarcía para gozar dos concertos organizados no marco deste festival. 4 intensas xornadas ateigadas de moi boa música e tamén gastronomía. Están a ver imaxes da primeira das noites de concertos, en concreto a actuación da argentina Sara Eve. Esa mesma noite tamén actuaron Desacato ou Tremenda Jauría. O venres estiveron por Vilaxoán Fillas de Casandra ou Los Chicos del Maíz. O domingo o asturiano Rodrigo Cuevas, Heredeiros da Cruz, daqui da Ría, La Matumbá ou o Rabelo. O domingo, ademais, as protagonistas foron as sardiñas con esa tradicional sardiñada de fin de festa dos Revenidas. Nesta edición, na compañía, por exemplo, de Uxía Lambona e a Banda Molona ou Xosé Lois Romero e a Liboria. O festival celebra 20 anos de traxectoria cun amplo apoio por parte de milleiros e milleiros de persoas, moitísimos fiéis que, como non, repiten ano tras ano. Festas tamén en Porto do Son na honra da Virxe do Carme. O municipio despide unhas celebracións cunha programación do máis lúdico. Destacamos a tradicional Romaría da Loreto, onde centos de veciños e visitantes desfrutaron dunha sardiñada que se prolongou ata a noite. Houbo tamén moitas actividades para público infantil, hinchables, xogos populares e unha festa das cores que fixeron desfrutar a nenos e tamén a non tan nenos. A música estivo tamén moi presente coas actuacións das bandas de música, concertos como o da cantante Rocío Soto e verbenas amenizadas polas mellores orquestras da volta, como a París de Noia, que puxo o broche de ouro aos festexos. E, por suposto, en Rianxo, ambientazo pola Guadalupe. Nesta noite de venres despiden as festas, as 2 da madrugada, coa rianxeira e as bengalas. Estes días, pola vila rianxeira, centos e centos de persoas gozando de toda a programación festiva.
Salientamos o día grande onde a procesión da Moreniña volveu ser multitudinaria. Este ano, ademais, unha edición moi especial o conmemorar os 250 anos da chegada da Virxe a Rianxo. Un dos momentos máis fermosos, como sempre, é esa procesión marítima onde a Moreniña vai escoltada por centos de barcos. A mocidade tamén gozou, como non, como sempre, nas guadalupeñas que encheron a praza de Castelao de moita diversión. Ademais, celebrouse tamén o tradicional feirón mariñeiro que de novo volveu ser todo un éxito. Hoxe despiden os rianxeiros estas festas, como non, como manda esa tradición, coa rianxeira á luz das bengalas. É festa, pero tamén moito deporte no concello de Meaño. O municipio celebrou unha nova edición da súa carreira popular nunha xornada que, de seguro, deixou a máis de un con moitas maniotas. Por Meaño estiveron os nosos compañeiros Tino Barros e Ramón Fariña. Moi boas, Dani, moi boas, xente de verán. Mira como está isto. Isto é para perder o sentido. Estamos en Meaño, onde se están a celebrar as festas na honra a Virxen dos Milagros, e onde hoxe se xuntaron centos de personas para participar aquí na carreira popular. Estamos aquí con Rubén, pola pinta participador na carreira. Sí, así é. Que é a primeira vez que participa? No, xa participo sempre que podo, levo moitísimos anos xa participando, sempre que podo, é unha cita ineludible, hai que vir sempre. Por exemplo, que eres corredor en plan amateur ou compite? Sí, totalmente, amateur compito en plan amateur. Bueno, que tal? Estamos aquí en términos de habituallamiento, non? Collendo forma. Home, sí, porque necesítase, porque isto... Necesitamos respirar, que é moi dura, corta pero intensa. É a primeira vez que participades? Sí, a primeira vez. Sí. A subida que aquí ten. Bueno, estamos aquí co cuerpo de élite da carreira, verdad? Sí. Participantes a tope. Sí. E que puestos conseguimos? Yo segunda con gente del 2010. E como te sentiches, ben? Sí. Disfrutaches a carreira? Sí. Chegaches ao final? Sí. Deronche agua e fruta? Sí. Pois xa está, hombre, xa está. Bueno, estamos aquí con varios dos participantes da carreira popular, que estamos comprobando as clasificacións. Sí, comprobamos a ver como quedamos. Despois de sufrir un pouquiño, pois sempre gusta ver os resultados. Que haxe un puesto polo menos acercándose ao primeiro, non? Sí, estou entre o primeiro e o último. Bueno, entonces bien posicionado. E ti que tal de clasificación? Ben, 12º na general, moi ben. Contento? Sí, moi ben. Participar na carreira é a primeira vez? Non, eu xa viña máis anos. No kilómetro 5 penso que xa está acabada a carreira, pero... Aí pide un último esfuerzo. Hai que empezar a camisar por arriba. Moi ben, pues deixemos descansar, chico. Moitas gracias. Estamos co Clube Moraña en Ruta, atletas por excelencia. Sí, señor. E vexo unha chea de participantes do club. Somos 17, hoxe. E que tal as clasificacións do club? Bueno, eu creo que fun segunda, el foi cuarto, máis ou menos. Faláronos de que hai un par de costas por aí importantes, non? Hai que apretar... Moi duras, sobre todo a penúltima esta subida, son moi duras. Bueno, superáronse sin problema, non? Sí, vamos levando, para así non vamos correndo, vamos andando. Vou falar con este home que ten un gesto serio. Que tal, capitán? Como quedamos de clasificación? Sexto. Bueno, son unhas costas bastante duras e leváronse máis ou menos. Pero bueno, seguro que entrenas un montón. Unha pregunta, e cando acabas a carreira non te apetece máis un bocata de nocilla con unha camiseta? Sí. E que o levo dicindo toda a festa. Bueno, estamos cas 3 clasificadas, primeira, terceira e segunda clasificada. Sí. E que tal se portou a carreira este ano? Bueno, igual de dura que siempre, o sea, ya hace muchos años que no la corro, la corrí una vez hace igual 3 años antes de la pandemia y
Se ha portado como siempre, dura. Primeira clasificada, encheronte de viño. Sí, pues la verdad que estoy muy contenta de haber participado hoy y del premio que Un buen premio. me ilusiona mucho. ¿De dónde eres? De Ponteareas, pero Ponteareas. francesa. Bastante dura. Estuve lesionada hace unos meses y esta es la primera carrera que he hecho en mucho tiempo, así que con mucha ilusión y eso, correr con amigos, apartar un viazo. Y bueno, aunque hay que subir cuestas, pues se disfrutó mucho, se sufrió y con ganas de volver, la verdad, estoy muy contenta. Estamos cos 3 campeóns, primeiro, segundo e tercer clasificado aquí na carreira de Meaño. Que tal? Como foi a experiencia? Genial, hombre. Para mí este año genial, estupendo. Un ambientazo buenísimo, corriendo contra ellos, o sea que genial. Y aquí el segundo clasificado, ¿qué tal este año con la carrera? ¿Eres la primera vez que corre? Sí, era la primera vez que corría, no conocía el circuito, pero ahora yo lo controlo un poco más. Tenía un repecho durísimo al terminar. Bueno, ahí fue donde se escapó el compañero. Ahí fue donde ganó distancia. Exactamente. Tercer clasificado, tamén expectativas cumplidas. Sí, a ver, sempre que hai un podio, sempre o objetivo principal é un podio, se pode máis, pero... 1, 2, 3, para abajo y otra vez. Me conquistas hasta el amanecer, yeah. 1, 2, 3, para abajo y al revés. Tu sonrisa me vas a enloquecer. Sigue, no para el dembow. Sigue la fiesta, no pare el flow. Sigue, no para el dembow. Mueve tu cuerpo, yeah, we run the show, yeah. Seguimos no Verán, recibimos agora o escritor Francisco Narla. Que tal? Moi boas, benvido ao Verán. Bueno, de contado falamos de Breo, a túa última novela, edición en galego, edición en castelán, pero se che parece antes afondamos un pouco na túa traxectoria dende os teus inicios alo polo ano 2009. Como foron aqueles comezos como escritor? Laboriosos e complicados, como sempre que se trata da arte. Vivir de escribir, pintar, compoñer, esculpir ou deseñar edificios ou dedicarse ao cine sempre é complicado. Eu tive a sorte de que pouco a pouco fun subindo na escaleira dunha primeira novela nunha editorial moi pequeniña e con moi pouca repercusión, a segunda foi un pouco máis, a terceira xa algo máis, despois chegou o Premio Nacional de Narrativas Históricas, despois foron chegando máis premios, máis cousas, e bueno, agora estou traducido a algúns países e algunhas cousiñas por aí hai. No meu caso non hai un éxito desde o principio, traballo, constancia e seguir empurrando. Tamén nesa traxectoria, nesa inquedanza como escritor, supoño que tamén ten que haber unha paixón pola lectura, non? Polo gusto de ler novelas, de ler todo tipo de publicacións, non? Non tería sentido. Non hai escritor que non sexa lector. Se pretende facerse así, probablemente acabará en mal lugar. É imprescindible ser un bon lector, ser un lector ecléctico, ler incluso aquelo que non che gosta, e ademais é unha recomendación interesante estar pendente do que o mercado trae, das grandes novidades, dos grandes éxitos, e incluso eu diría que cando un é escritor profesional debe facer un esforzo importante por ler xéneros ou novelas que en principio non lle atraen. Eu, por exemplo, non son moi aficionado a novela intimista ou a novela romántica, pero cando algo ten relevancia e ten certo éxito, procuro lela porque hai que estar o día do mercado e coñecelo e demais. Estou seguro que ti tamén ves o Saturday Night Live ou algún programa destos icónicos da tele para ver cousas das que aprender e ideas que tomar. Claro. Vai coa profesión, é imposible ser escritor sen ser lector. Bueno, ti centras o teu traballo na novela de misterio, novela histórica, como é o caso de Breo. Que hai nestes xéneros que te cativaron dende o primeiro momento? Eu creo que o escritor debe ser un escritor honesto, honrado, no sentido de que debe escribir aquilo que lle gustaría atopar nas librerías. No meu caso, son un lector moi ecléctico e desde o principio gustaronme moitas cousas distintas, pero o público mandou. Desde o momento en que Asur, esa novela que relata as invasións vikingas á península, tuvo unha certa relevancia, a probabilidade de facerse serie de televisión, esta serie de cousas que sucederon, inda que logo todo se acabara en fume. Sí. Desde entón hai que tomar unha realidade que é que o público aceptache nun papel.
Ti imagínate que agora che digo que a próxima película de James Bond vai estar dirixida por Woody Allen, ou que o próximo título de Pedro Almodóvar é unha película de acción. O público acaba... Conan Doyle matou 3 veces a Sherlock Holmes. Quedas dentro dun marxen, dentro de un tipo de xénero, dentro dun tipo de estructura no que o público é capaz de aceptarche. Se pretende salir del, normalmente sae mal. Ken Follett saiu das novelas de espías e acabou unha novela histórica. Stephen King ten feito algunha cousiña, pero é difícil. É unha novela de aventuras de trasfondo histórico, síntome a gusto, podo pagar os garbanzos, que é importante, estou contentísimo. Ás veces ocorrense outras ideas, ou gustaríame volver ao misterio, ou novelas máis de acción, ou thriller político, pero o público manda, e se o público está a gusto coa novela histórica, eu tamén, por suposto. Como lector é un xénero que me gusta moito, como decía antes, hai que entender ese papel. Picasso acabou farto de pintar e tendeu para a cerámica, é algo que vai aparellado, son as reglas do xogo. A arte acaba encauzando a túa carreira. Ademais, a novela histórica ten como unha dobre utilidade, porque ademais da historia en sí que se conta e coa que o lector pode divertirse, entreterse, hai ese contexto histórico do que tamén podemos aprender, non? Cousas que se cadra descoñecíamos. Por exemplo, no caso de Galicia, que temos, como non, moitísima historia, moitos capítulos moitas veces se cadra moi descoñecidos por parte da xente, e que a través destas novelas pois podemos afondar, non? Como neste caso, en diferentes etapas históricas. Non sei se crees que neste sentido se debería explotar máis a novela histórica por parte de autores galegos, como é o caso, que se cadra aínda hai máis espazo para máis publicacións deste tipo, para novas voces tamén que se incorporen a escribir sobre este tipo de novelas. Calquera que se queira apuntar é benvido, pero eu creo que hai que diferenciar algo moi importante. Está ben que a xente procure tomar o que se poida aprender dunha novela, pero unha novela é unha novela, non é un ensaio histórico. A base é o entretemento e o lecer, a novela ten que ser narrativa. Entonces, pode ser que se está ben feita, teña cousas veraces, ou podas aprender, podas sumerxirte nun mundo interesante descoñecido para ti porque median 1000 anos ou 2000 polo medio. Pero a novela ten que ser novela e o ensaio ten que ser ensaio. A min pareceme ben que se una todo o mundo que queira, pero o que sí creo que debemos facer é facer un exercicio de responsabilidade nese senso. Se o que queres é divulgar, publica ensaios, o que queres é entreter, publica novela. E por outra banda, o que sí creo que é importante é que a xente escriba do que coñece, do que é. Stephen King, que acabamos de mencionar, o 90% das súas novelas transcurren en Maine, no seu estado. Pero claro, sona moi bonito falar da I-93 en lugar de falar da A6 ou da A8 ou da... Pero non nos podemos levar a engano. Podemos falar do noso, non fai falta que nas nosas novelas poñamos inspectores do FBI. Poden ser... Sí, personaxes propios con moito tirón tamén que enganche, non? É que temos que contar o noso. O escritor, o artista, ten unha débeda coa súa terra. Eu son o que son porque son toxo, porque son pizarra, porque son... Eu criéme aquí. Sen entero que tiven cando era un neno, sen os contos de Lareira, sen... Entón, eso ten que volver na nosa cultura. Nas miñas novelas sempre aparece Galicia, sempre aparecen personaxes galegos, sempre aparecen anacos da historia de Galicia, e creo que esa é unha obligación do escritor de novela. Manterse na escritura de novela, non pretender ser historiador, e, por suposto, devolverlle a terra o que a terra lle dá. Bueno, temos aquí esta novela Breo o Celta que desafiou a Roma. Teño aquí nas miñas mans a versión en galego desta publicación, que tamén poden atopar vostedes na súa versión en castelán. Que imos atopar dentro desta novela? A túa historia, a dos teus avós, a nosa, a que por desgracia olvidamos. Ti pensas que o mellor está romanizado. Pois é mentira. Non é certo. Moitas das palabras da túa lingua non son latinas, nin teñen nada que ver. Carballo, rodaballo, centollo, brizo, breda, braña, todo eso son palabras celtas e perduran desde aquel entón. Camiño, casi todo o que describe a natureza é celta. Sabes o que dicía Estrabón de nós? Eses tipos raros, eses barbudos melenudos bebedores de cervexa que viven entre o mar e os montes, sempre mollados pola choiva, son tan bárbaros que comen en pratos de madeira. Onde sirven o polvo nas feiras? Seguimos aí en pratos de madeira. Claro,
E non só eso, non é que sexamos celtas, e aínda o sexamos a día de hoxe, porque hai moitas cousas que non o sabemos, pero que son celtas, como dos pratos de madeira. Moitas máis. Senón que, ademais, temos que estar orgullosos dese pasado porque non houbo ningún outro lugar do mundo que lle dera tantos quebradeiros de cabeza a Roma. Nunca Roma tuvo que reunir tantas lexións, nunca Roma tuvo que poñer campamentos a 1800 metros de altitude e nunca Roma, nunca antes deu unha orden terrible. Nas Galias, que tardaron 7 anos en conquistarse, na Dacia, que tardou uns poucos anos, o que Roma facía era levar escravos, porque os escravos daban cartos. Nas Galias, Xulio César levouse 1 millón de persoas para Roma para vendelas. Outro millón matounas, e o resto deixounos ali. Aquí, na nosa terra, intentárono e non o puideron facer, porque contan as crónicas que os teus avós, os meus, os nosos ancestros, preferían morrer libres que vivir como escravos. Ese foi o lema que puxo Castelao na bandeira, derantes mortos que escravos. E porque é así históricamente. Contan as crónicas grecolatinas. Estes tipos están tolos. Vas, ataslle as maus e cando estamos no campamento e acendemos o lume para facer as fogatas de cociñar pola noite, tíranse o lume. Contan as crónicas, a estes tipos crucificámolos na cruz e non só é un lamento, cantan himnos de victoria porque morren libres en lugar de vivir como escravos. Claro, moitas veces, non? O que decía eu antes, moitas veces somos descoñecedores tamén da nosa propia historia e a historia de celtas cos romanos é unha historia de resistencia, unha historia de loita, non foi un proceso tan sinxelo como noutras partes de todo o imperio conquistado, non? Vamos a ver, é que non só que non fora tan sinxelo, é que non acabou nunca. Vamos a ver. Sempre houve esa resistencia, non? Claro, pero non nos sentimos orgullosos nin falamos dela, vamos a ver. No norte de África hai máis teatros, anfiteatros e circos romanos que o norte do Duero. Moitos máis. Estamos romanizados. Por que se reforzou a muralla romana de Lugo no século III? Se estaba conquistado. Porque cando baixaban da muralla levaban sopapos. Non nos damos conta deso, pero San Jerónimo nas crónicas di estes tipos siguen falando celta. No século VI, cando temos o reino suevo de Galicia, o seu obispo, Martín de Dumio, escribe un libro moi coñecido de Correctoria Rusticorum, onde di, pero estes están todos tolos, siguen andando polas árbores, siguen vivindo en castros, hablan unha cousa que non entendo, non hai quen os leve a misa. É dicir, non só nunca conseguiron conquistarnos de todo, foi unha presencia máis administrativa. É probable que se non fora polo ouro do Bierzo, das minas das Médulas, da Conca do Miño, do Sil, houberan feito un muro como se fixo en Escocia e nos hubieran deixado apartados, pero claro, aquí había ouro. A marxe. Claro, aquí había ouro, e seguiron insistindo, pero a romanización aquí é administrativa. Xa repito, con Roma desaparecida no século VI, seguimos falando celta, di Martín de Dumio, siguen adorando as árbores, siguen deixando pedras nos camiños, siguen falando das ánimas, e 20 séculos despois seguimos igual. Acaso a ti de pequeno ao lado da lareira nunca che contaron sobre a Santa Compaña? Sí, claro. De onde che crees que ven eso? Claro. Os romanos non falaban das ánimas, eran os celtas os que falaban da pervivencia da alma. A San Andrés de Teixido, irás de mortos non foches de vivo. De onde ven eso? Dos celtas. Eran os que falaban da posibilidade de que houbera un ánima que pervivise a vida física. Roma non fala deso en ningún momento. Entonces, se 20 séculos despois seguimos comendo en pratos de madeira, seguimos vendo unha das cervexas máis famosas de Europa e seguimos falando con linguaxe celta, por que poñemos en duda? Nos vamos ao cine a ver uns tipos azuis correndo diante de excavadoras. Eu non me quero meter cos guións de James Cameron, están fantásticos, a saga de Avatar é fantástica, pero é a nosa historia. Unha historia da loita pola liberdade como a nosa dalle 1000 voltas a esa historia dos tipos azuis. E encima é nosa. Por que a olvidamos? Por que a esquecemos? Por que non a defendemos? Iso é o que hai que defender. Claro, ti agora dabas na clave de por que Roma tiña tanto interese en toda esta parte, non, da península, que era a cuestión do ouro, porque estamos a falar dunha zona que era rica e que tiña, pois, recursos como era a cuestión do ouro. Se non chega a haber ese tipo de recursos, quizáis nos tería pasado, como comentabas ti agora con Escocia, que quedaríamos aí á marxe do imperio, non? É unha idea bastante difundida e aceptada pola maioría de historiadores serios. Sí, hai que pensar que tanto desde o punto de vista do estaño, en Compostela síguense chamando picheleiros, porque traballaban o estaño, o latón. É importante nos primeiros procesos da Idade de Bronce polo feito de usar o estaño máis o cobre para facer o bronce, como despois co ouro e outras explotacións tamén mineiras. O caso é que aquí tiñan unha riqueza da que se calcula, según os informes de propio Plinio, que sacámase 20.000 libras de ouro ao ano. O sea, as farandachas, as festas de Calígula, de Nerón e destos emperadores
esas orxías, esas bacanales, pagábanse co ouro galego. Galego, a fronteira anda aí entre o que hoxe en día é Galicia, León, Zamora e Asturias, pero pagábanse con ese ouro. 20.000 libras de ouro ano, máis ou menos no século pouco que dura a explotación, máis ou menos ven falarnos de 2.000. É que a cantidade, tendo en conta que cada kilo son 60.000 euros a cambio de hoxe, son millóns e millóns de euros que saliron de aquí para pagar os vicios de Roma. Claro, e todo iso, evidentemente, influiu no que hoxe somos, non? Estaba comentando ti tamén, pero se a historia non fose naquele momento, non? Se os romanos non caesen na conta da riqueza que tiñamos en toda esta zona, todo sería diferente. Un pouco polo que ti estabas dicindo agora, somos herdeiros directos de todo aquel proceso, non? Sen dúbida, e non hai que ser demagóxico, está moi ben. Roma trouxo alcantarillas, trouxo a pontes, está ben. Roma trouxo nos cousas que están ben. E falamos unha lingua que ten moito de latín, evidentemente, non hai que agora dicir... Sí, que non lles debemos nada, non? Non hai que reivindicar dunha maneira exagerada. Eu o que intento dicir é que hai unha parte do noso pasado que non é Roma, e que esa parte do noso pasado que non é Roma non se reivindica o suficiente. De feito, por exemplo, por poñer un exemplo, as espadas, o famoso gladio romano que aparece na portada da edición en castelán, o famoso gladio romano, é unha copia das nosas espadas. O gladio romano, como recoñecen os propios romanos, o gladio hispaniensis, están copiando a espada céltica do noroeste, porque é mellor que a deles, porque aquí éramos os señores do ferro, fomos os que mellor domiñamos a forxa, como despois pasou xa en época medieval e demais. Entonces, eu non pretendo decir que non lle debamos a Roma, non, que non se me malinterprete. Repito, encanta meter alcantarillas. O que quero dicir é que non reivindicamos suficiente ese pasado celta que marcounos e márcanos dunha maneira fundamental. E a única maneira de saber o que somos para decidir o que queremos ser é entender o que fomos. A cuestión do término celta, non? Moitas veces xa era ambigüidade ou que quizáis un termo demasiado amplo. Ti non sei neste sentido, cando un lector, por exemplo, che pregunta pero que son os celtas, non? Porque é un concepto que, como digo, non? Que é moi amplo en algúns momentos, moi ambiguo se cadra. Ti como describirías, non? Os celtas destas terras, para explicarlle a ese lector de que estamos a falar. Que países fan fronteira con Tailandia? Que países fan fronteira con Tailandia? Non sabes? Non sei. Cos celtas pasa o mesmo. É un concepto lonxano, que non entendemos ben, porque se eu che pregunto polos esquimales, a mellor sabes dicir o dos iglúes e poucas cousas máis, non? Entonces, os celtas é como para o meu abuelo os chinos. O meu abuelo tipo falas de un tío en Tailandia ou falas de un tío en Xapón e para eles son todos chinos. Entonces, os celtas son un concepto complexo porque xa o era na antigüedade, de acordo? Os celtas, polo que sabemos agora, facendo un resumen moi cortiño, que non se me enfaden os historiadores, era unha serie de xente que compartía principalmente unha lengua con certos usos e costumes similares, que non iguales, ao largo dunha amplia banda. A día de hoxe, ademais, sabemos que o celtismo orixinal é o Atlántico. Sabemos que todo empeza aquí. A lenda de Brogán resulta que o final é certa, que somos nós os que vamos cara ás Illas Verdes, cara a Inglaterra e Irlanda. O final resulta que todo empeza aquí. Ben, esa cultura ten distintas expresións e manifestacións en toda Europa, pero que a xente teña claro que eso que estudiamos no colexo, os da miña quinta, que viñamos de Centro Europa, non é certo. E hoxe sabemos genómicamente, lingüísticamente, por moitos datos, que eso é así. O concepto celta é moi amplio, e dentro do celta hai moitas cousas. Se queres usar o término castrexo para os do noroeste, bueno, ben, se queres usar o término galaico tamén ben, igual que podes usar betones ou bacceos ou outras, pero é celta. Por qué? A nós, os escritores clásicos chamannos celtas. Hai infinidade, desde Estrabón a Diodoro, hai moitas. O propio Marcial, que chamaselle poeta romano, inda que naceu ao norte de, en o que hoxe é Calatayud, di, somos fillos de celtas e íberos. Ademais, despois, cando empezamos a dominar a lenguaxe, e usamos a lenguaxe a través da latinización, chamámonos a nós celtas. No Museo Provincial de Lugo hai unha estela famosísima, a estela de Crecente, na que pon eu, Apana, filla de, non recordo o nome, irmá de Apana, celta do castro de Miobre, é dicir, chamábamos nos celtas. Nós chamábamos a nos mesmos celtas. Deixemos de darlle voltas. Podemos especificar, serán que, como se ti dis, son de Pontevedra, pero son de Cambados, ou son de Vigo, ou son de... Sí, podes... Ou son de tal barrio, ou son da Gran Vía, por suposto, sempre hai máis especificacións. Pero é unha cultura celta, porque comparte unha lingua
comparte certas trazas culturais, comparte certas trazas ideolóxicas, certa arte, eso é algo que non podemos olvidar. Podemos non definir exactamente certas cousas nun lugar concreto, pero éramos celtas porque así nos chamábamos, porque falábamos esa lingua, porque tiñamos esa arte e porque, ademais, así nos recoñecíamos demais. Bueno, teño a sensación de que esta historia é atractiva, ou que pode resultar atractiva pois para todas as persoas que nos estean a ler, pero como dicía eu antes, non, que é moi descoñecida e que se cadra non reparamos un pouco a pensar nas nosas orixes. Non sei se ti crees que aí falla algo en canto a aprendizaxe, pois quizáis da historia, da nosa historia na escola quizáis, ou a falta de interese se cadra dos galegos e das galegas por coñecer un pouco tamén as súas orixes. Home, a xente nunca pode ter a culpa terá nas administracións ou os artistas. Ademais, neste caso, o celtismo tense usado desde puntos de vista ideolóxicos, culturais e demais, desafortunadamente, en certos momentos. Entonces é normal, é un campo que ten moito barro e a ninguén lle gusta enlamarse. Ahora ben, eu creo que debemos recuperar os sentirnos orgullosos. É unha pena que acabamos aivando máis polo cine da historia de Estados Unidos que da nosa propia historia. Hai que facer un esforzo. E mira, se eu falo de celtas, falasme do Celta de Vigo ou daquel vikingo con hemorroides todo alterado que salía nos paquetes de tabaco. Eso non son celtas. Por que non falamos do tesouro de Caldas, do tesouro de Elviña, desa orfebrería maravillosa, das construcións que temos? Da metade dos castros do mundo están aquí, na nosa terra. 3.000 e pico, 2.000 e pico, según o historiador onde vayas, creo que é iso que temos que recuperar. E como creo que iso é así, como artista, como alguén promovendo a cultura, escribo unha novela na que falo delo. Mira, isto é como os indios norteamericanos, cando falamos das películas dos 50 ou dos 60, parecían como uns toliños. Andaban sempre que se violaban, que se mataban, que se arrancaban cabelleiras, que nin sequera é unha costume india. Houbo certos artistas, certos escritores que empezaron a escribir defendendo, e a día de hoxe entendemos que a cultura que nos chega desde ali podes ter películas na que o indio é o tipo bon, é o protagonista, e os americanos son os malos, todos acordámonos de Bailando con Lobos. Pois estamos nese mismo proceso. Aquí parece que se eras celta eras un basto, eras un bebedor de cervexa, comedor de pan de bellota, de landras, como decía Estrabón. Pero non é certo, non é certo. Tiñamos unha cultura, tiñamos un... Repito, Roma trouxo cousas moi boas, a mí encanta meter alcantarillas, pero non neguemos o que xa tiñamos. E traigámolo de novo e pensemos que había algo máis. Hai cousas maravillosas, por exemplo, o trato da muller. Como pai de dúas fillas, a min o patriarcado romano moléstame bastante, a verdade. Pareceme que non tratan, sabemos que na cultura clásica a muller queda nun papel. Aquí na nosa terra, na cultura celta, a muller combatía. Decía, non sei se Estrabón ou Diodoro, que decía, pero é que salen as mulleres a pelexar cos homes. E as mulleres, cando son capturadas, néganse a traballar de escravas. Quítanse a vida. As mulleres teñen o mesmo valor cos homes. As mulleres tomaban decisións. As mulleres tiñan potestade nas arbitraxes. As mulleres, os nosos avós, perviviu hasta ahora. Ti non coñeceches, non falaches nunca de algunha meiga, curandeira, menciñeira. As fontes clásicas non mencionan as druidas, pero é evidente, é unha novela, unha das personaxes principales é unha druida, unha meiga. É evidente, non me fai falta que haxa unha peza de cerámica falando deso. Eu, de pequeno, intentaronme vender leite de unicornio. Nesa Galicia máxica, mistérica, feérica, permaneceu, ainda existe, un culto da muller, dos coñecementos da muller. As mulleres siguen collendo ervas en San Xoán, as mulleres siguen falando da pedra da Valar, as mulleres... Entonces, non estaría mellor... Está moi ben todo o que trouxo Roma, pero recuperemos un pouco do noso. Ou os campos célticos. Resulta que holandeses e ingleses presumen dos campos célticos. Esas hortiñas que teñen unha fonte, que esa fonte esa hortiña alimenta unha familia e uns cochiños. Todos vivimos eso de pequenos aquí. Non hai ningún outro lugar de Europa no cal poidas demarcar, tal cual como está demarcado en Galicia, eses campos célticos. E moitos non saben nin o que son. Estamos a falar das divisións territoriais que se fixeron na Idade de Ferro. Está presente no día de hoxe. En Holanda teñen 4, en Inglaterra teñen 6 e andan tolos a presumir. E nós aquí, que podemos ir desde o presente a esta Idade de Ferro, marcando cada unha desas divisións, moitos nin o sabemos. Ese é un problema. As alcantarillas están ben, pero mellor o trato da muller no mundo celta, mellor esa
economía de subsistencia aproveitando que tes no territorio, moitas cousas que eses celtas ensinaron que perdimos e que a mellor merece a pena recuperar. Falabas agora desas películas estadounidenses, desas personaxes que coñecemos moitas veces a través deses filmes. Que interesante, non sería levar todo isto a gran pantalla, non? E que tamén a xente a través dunha película puidese coñecer quizáis personaxes como os que atopamos aquí na novela, non? Eu encantado, pero é moi complicado. O coste, producir unha cousa como Breo no escenario das médulas con miles de persoas, reproducir un Lugo do século I despois de Cristo, reproducir a Roma imperial de Nerón, os escenarios de Breo. Eu co cine teño unha relación de coitus interruptus, solo dicir. A Sur estivo a punto, pero ao final os produtores decidiron que aquelo non desbaratábase. Ronin fai tempo que teñen os dereitos comprados, tampouco. Donde aullan las colinas, que ibase facer, que estaba a punto, chegou a pandemia e escacharrouse. É complicado. Para min e para Posteguillo e para calquer escritor de novela histórica é complicado porque os costes da produción son enormes. Eu encantado. Creo que sería unha ferramenta, como ben dis, para que a xente coñecera mellor a nosa historia e tivera unha maior publicidade. Se desde aquí podemos votar a tender a lona para que alguén a recolla e quere facer, eu encantado, encantadísimo. Bueno, dentro desta historia, lógicamente, ten que haber detrás un laborioso, entendo, proceso de documentación, xa nos estás contando, non? Que nos estás explicando moitas cousas sobre a nosa etapa, o noso pasado celta. Como foi, non? Ese proceso de recollida de información, de documentación, para logo transformalo en Breo? Penoso, como sempre son moitas horas de traballo. Todo isto comeza porque eu estaba dando un paseiño cerca da casa e doume conta de que hai unha zona que ten unha forma moi simétrica, moi regular, que non pode ser natural. E descubro que tiña sido un tonto, porque resulta que aquelo que a mí me parecía raro era un castro. Catalogados, en excavar, porque temos tantos que non os podemos ter todos excavados, e doeume no corazón, dixen, pero como pode ser que teña na miña casa un castro, o Castro de Lagouzos, que teño pasado por aquí 1000 veces e non sabía eu que era un castro? Entón empecín a estudiar, a coñecer, descubrín isto de que, segundo as últimas teorías, os celtas orixinais somos nós, os atlánticos, que ese é o celtismo arcaico, que aquelo que tiña estudiado no colexio de que os celtas viñan centro Europa era mentira. Empezo a irmanar unha cousa tras outra e surxe a idea de contar a novela, sobre todo cando descubro que en tempos de Nerón volvímonos a levantar en armas unha vez máis, pese a que Roma dera a orde de matar a calquera capaz de soster un arma, que foi algo terrible, antes falábamos delo. Roma, en lugar de levar esclavos, dixo aquí en Galicia, do Duero para arriba, vamos matar a todo aquel capaz de soster un arma. Foi un auténtico xenocidio, porque non nos podían doblegar. Inda así, uns poucos anos despois, volvímonos a levantar en armas. Vale, descubro todo eso, teño interés de contar a novela, e empezo un traballo importantísimo de falar con todos os catedráticos posible, entrevisteime con Luis Zapatero, vin as conferencias de Martín Almagro Gorbea, ler, falar con moita xente, moitas bibliotecas, e vivir. Ir a Baroña, ir a Fazouro, ir a Viladonga, unha e outra vez. Os cabalos eran importantes. De todas as xacementos que temos atopado, parece ser que nunca o cabalo se usa como alimento. Creo que é Silo o que di, e fíxate como ainda perdura a costume. Todos os graos os xóvenes espínse e van ás montañas a buscar os cabalos salvaxes para loitar con eles. Seguimos tendo a rapa das bestas. Esa tradición que continúa. Outra cousa que é celta, a rapa das bestas. Vale, os cabalos eran importantes, parece ser que lle daban o nome de fillos do vento, que palabra máis bonita. Aprendín a montar a cabalo. Pasei un ano aprendendo a montar a cabalo, usando moitas veces sen usar estribos. Eu creo que o escritor debe facer unha inmersión naquilo que quere contar, non? Sí, como o actor do método Stanislavski. Eu creo que o escritor debe prender o lume con paus, usar o pedernal, fixen esgrima, hai que facer esas cousas para poder contalas ben. Non para presumir delas, nin para estar 14 frases contando tonterías, senón para que contes podalo sentir ben. Por exemplo, da esgrima, cando empezaron a doerme as maus e tal, poder contar eso, a experiencia real, ou no cabalo, a sensación dun galope auténtico, ou cousas así, eso hai que poder contalo, sobre todo porque os lectores que o viviron van o recoñecer. Pero nunca podes volcar eso a encher a novela de tonterías. O que tens que facer é, a novela ten que ser entretida, a narrativa ten que ter un bon ritmo, e o que ti investigas ten que vestila para darlle veracidade. Pero non pode ser
que a novela este chea de vocativos explicando cousas. No, as cousas teñen que caer polo seu propio peso. Entón, o proceso durou varios anos e de moito traballo, como en todas as novelas, a verdade. Bueno, pues estamos rematando esta entrevista, ademais de, por suposto, recomendar a lectura de Breo, tanto na súa versión en galego como en castelán. Vou facer o que fixen durante toda esta tempada cada vez que nos visitaba un escritor ou escritora, que é pedirlle que nos dea outra recomendación literaria para esta xa recta final do verán, máis alá de afondar tamén nas túas publicacións. Que outro libro lle recomendarías aos nosos espectadores? E só pode elixir un? Só un. Bueno, eu teño que ir mos clásicos, porque se falo dos modernos, algún amigo vais a enfadar. Se che digo que Dueñas, vais a me enfadar na Posteguillo, se digo que Posteguillo, vais a me enfadar Navarro, así que un clásico. Pois falando de aventuras, Las cuatro plumas, unha lectura que merece a pena, por exemplo, ou calquera de Julio Verne, por exemplo. Bueno, pois quedamos con esa recomendación e insistindo tamén na recomendación que facemos hoxe neste derradeiro verán da tempada de 2023, Breo, de Francisco Narla. Un placer, Francisco, terte hoxe aquí connosco, unha conversa moi interesante. Imos rematar, se te parece, brindando con Martín Codax. Non sei que opinarían os celtas deste viño, supoño que lles gustaría, non? A miña novela Laíña, que ganou o Premio Nacional, o protagonista é Martín Codas. O trovador. O trovador. Sí. Pois con Martín Codas despedimos. Graciñas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos, no Verán Verán, imos coa derradeira axenda de eventos festeiros desta tempada. Comezamos na Romaría de San Breixo, no Concello de Barro. Ayer la vi bailando por aí con sus amigas. Vaise celebrar, como manda a tradición, no primeiro domingo do mes de outubro, neste caso, día redondo, día 1. Conta a lenda que San Breixo foi un dos primeiros habitantes de Barro. A xornada arrancará xa a primeira hora cos actos relixiosos na compaña da charanga Os Encerellados. Pero antes do día da Romaría hai moita festa por Barro. O xoves 28, por exemplo, teñen organizada unha gran festa infantil. O venres 29 celebran o Santo Antón con música da Cultural de Barro e pola noite as orquestras Panorama e Alcar. O sábado 30 de setembro temos verbena con Saudade e Alabama e lembramos esa Romaría de San Breixo o domingo 1 de outubro. Vamos a dejar el pasado atrás. Para mí la vida no tiene sentido si te vas. E temos tamén as festas do Rosario en Vilaxoán. Son os festexos máis importantes desta localidade xunto coas festas do Carme. Este ano a comisión decidiu fichar os mozos de Arousa, que lembrarán estiveron tamén aquí neste Verán Verán, neste caso para dar o pregón desas festas do Rosario. Os tres vilagarcián, xa saben, seguen arrasando nese concurso Reacción en Cadena en Telecinco. O trío vai dar o pregón o sábado 7 de outubro ás 9 da noite e avanzaron que vai ser un discurso moi vilaxoanés. De feito, Raúl e Borja Mina teñen tamén raíces nesta localidade. Ese mesmo día xa arranca a festa coas actuacións de Los Alcántara de Ferrol e Los Támega de Berín. O domingo, máis troula, destacando a actuación da banda de Ribadumia e dos Terribles de Arousa. E a noite, logo da procesión, as orquestras América de Vigo e Gran Parada. O luns 9 continúan os festexos coa banda de Vilanova, os Satélites, América SL e a actuación da vilaxoanesa Lorena Ferro. E tamén conta atrás para a festa do Marisco do Grove. Sobre un inferno polo monte esganouse como unha rama nova das silveiras que nos... Ademais de moi boa gastronomía, a Vila Meca vai ofrecer moitísimas actuacións de primeiro nivel, unha completa programación que vai botar a andar o xoves 5 de outubro con Fesquiños. Destacamos tamén a actuación o sábado 7 de La Casa Azul, o domingo 8 é a quenda de Fillas de Casandra e o luns os Firrás. A programación continúa o martes 10 coa banda do Esquío, o mércores 11 quedamos co concerto de Celtas Cortos e o xoves 5 en Zocas e Ana Moura. Outro día importante
importante nos concertos do Marisco vai ser o venres día 13 con Pablo, Lesuit e Sidoní. Pechan as actuacións Lontreira, a quen estamos a ver, Lala Love You e o Meco Manu TF. Cae de moca, saíches de min, non sendo quen de escapar. De novo sendo capaz de que o inferno loitar. Pero xa non estou máis sentada ali na beira do teu mar. Fillo do vento e da lúa, do meu corpo feito. Bueno, derradeira entrevista desta tempada de 2023 do Verán Verán. Recibimos aquí no programa unha das grandes voces da nosa música, a María Doceo. Que tal? Moi boas. Moi boas. Benvida ao Verán Verán. Bueno, tes aí nas túas mans o teu último disco. O meu último filliño. Galicia Nai chamase, logo falamos de todo o que imos a topar neste traballo, pero dende logo xa o título, quedamos un momento co título, é todo unha declaración de intencións do que é para ti esta terra, non? Sí, a ver, eu considero-me unha galega nacida no Porto, sempre o dixen, porque tamén é verdade que cando vou a Portugal me dicen você é aquela señora galega que canta fado, non é? Entón, bueno, eu creo que son máis galega por os anos que levo a convivir cos galegos e a facer música de poemas galegos. Bueno, Galicia Nai, pero tirando deste fío e falando das túas orixes musicais, podemos dicir tamén o teu pai estivo moi presente, non, na túa faceta musical, porque foi, por así dicilo, que te introduciu, non, no mundo do fado. Como foi? Sí, a ver, o meu pai cantaba moi ben, daquelas cando o fado se cantaba no Porto, e el cantaba tiña esa voz desgarrada para o fado, non? Pero, bueno, non foi a súa profesión. En Portugal existían dous tipos de fadistas, que era o fadista amador, que chaman sería aquí amateur, digamos, e que non é a túa profesión, a súa profesión era outra, e el, pois, ia ás casas de fado e cantaba, e enamoraba ca súa voz. Cando nós vimos de Portugal para aquí, a única cousa que tiñamos musical que nos recordaba o noso país era a través da música, e a través, claro, do meu pai, dos fados que ele coñecía e que me foi transmitindo, e foi un veneno que ese fado que me entrou a min na sangue e que xa nunca máis me desprendín. Claro, co teu pai tamén, por exemplo, cos fados de Amalia Rodríguez, non? Que para ti supoño toda unha referencia, toda unha fonte de inspiración, supoño que agora, pero en especial naqueles momentos, naquele orixe musical, non? Mira, dicen que un vai ás lembranzas de cando era, creo que a partir dos 3 anos que te lembras de cousas de neno. Eu lembrome, a partir dos meus 5 anos, de escoitar por primeira vez a Amalia Rodríguez cantando nunha emisora de radio, e quedei prendada dela. Despois, cando o meu pai ia a Portugal, porque nós en Portugal tiñamos, lóxicamente, os tíos, os meus avós, os seus pais do meu pai, entón, cada vez que o meu pai ia a Portugal, sempre me dicía: filla, que queres que te traga de Portugal? E eu sempre dicía: pai, un disco da Amalia. E entón fume facendo con a discografía moito importante da de Amalia, e escoitando sempre a Amalia. Nunca soñando que algunha vez me dedicaría a cantar, a ver se me entendes, porque o meu de cantar xa me veo, como dicimos en Portugal, de ballota. Dos meus casi 40 anos, cando comecei, Bueno, moitos críticos, non o digo eu, que tamén o digo eu, que goste, pero os críticos, que ao final son as voces autorizadas, din de ti que és toda unha digna sucesora de Amalia. Entón, cando din estas cousas, ti que sentes? Porque supoño que, para empezar, unha gran vertixe, unha gran responsabilidade, porque son palabras maiores, non? Vertixe sobre todo, claro, unha responsabilidade, porque ela, fíxate, xa hai moitísimos anos, máis de 20 que falleceu, e sigue no mundo do fado, sigue sendo a raíña do fado. O sea, unha voz como a da Amalia, non sei, tardarán anos en nacer, unha voz que era un arco da vella, de que empezaba aquí nos graves, agudos, medios, ela era grande en todo, e despois era grande como persoa tamén. E, bueno, quizáis, non sei, en algunhas notas que facemos, tamén na pureza da voz, ela tamén era unha voz que non era unha voz estudiada, era unha voz que ela comezou a cantar porque lle gustaba cantar, xa ves, vendendo fruta nas rúas de Lisboa, e de aí deu o salto grande ao mundo do fado, e eu salín dun supermercado onde era moi querida e moi respetada, a verdade, e polas noites cantaba fado nos cafés da cidade de Ourense.
Se decías ti antes, non, que és unha galega que naceu na cidade do Porto. No teu caso, como se construe esa ponte musical entre Galicia e Portugal, neste caso entre Ourense e o Porto? Pois mira, a partir de aí, que cando eu comezo a cantar, claro, a miña fonética, o que dicen en Portugal, o teu sotaque, non? Ese acento, xa era un acento moi galego. Eu xa non era a fadista originaria de Lisboa, non? Esa forma de cantar. Eu xa tiña a miña forma dulcificada a través da lingua galega, que me deu esa dulzura para comezar a cantar. Comecei a ver que cantando desa maneira tan xenuína miña, que dentro de min estaba metido o galego e o portugués xunto e convivían moi ben, comecei a cantar pois facendo fados tradicionais con poemas galegos. Poemas galegos, poemas portugueses con arranxos máis galegos. Bueno, e ata o de agora. Ese resultado é o fado, non? Moitas veces que cando falamos de música e de estilos tan concretos como pode ser neste caso o fado, témolo aí como intocable, non? Que non pode sufrir ningún tipo de variación. Neste caso, ti sí que te atreves ou te atreviches a darlle unha volta e deixar tamén que o fado evolucione como fuches evolucionando ti dende o Porto ata Galicia, non? E non só eu, outras fadistas tamén, xa homes tamén, xa o levan feito, porque, a ver, nós temos que ir evolucionando coa vida. Nun concerto de fado queda moi bonito un instrumento, moitas veces, a parte da guitarra portuguesa, que xa é xenuína, e a guitarra de acompañamento a española, lóxicamente, que se chama viola, que é tan xenuína, pero tamén tú metes, non sei, un contrabaixo, metes un chelo, iso é unha loucura de bonito. O fado admite todo. O que o tes que facer é con gusto e respetando eso. Que pasa? Que tamén nós, eu digo nós por o creador, que realmente foi un poeta que comezou a escribir para min, ourensán, Armando González López, que comezou a escribir poemas e eu a poñerlle música, comecei a facer eu como autora, non? Deses poemas, e entón a facer esos arranxos tamén do fado. E claro, creamos o que é o estilo do fado miñoto. Hai o estilo do fado de Lisboa, o estilo do fado de Coimbra, e ese fado miñoto, que é ese fado que nace no Porto e vai ata o río Eu, que abarca pois toda esta zona luso-galaica. Ese fado miñoto non sería esa fusión entre o fado portugués xenuinamente e o que facemos aquí en Galicia, ou as influencias que pode ter da cultura galega, non? Así de claro. Porque, claro, estamos falando de portugués e de galego, que na orixe son a mesma lingua, polo tanto, non é de extrañar que casen á perfección nese fado miñoto, non? A perfección, é como un anel pro dedo, ou como un zapato pro pé, igual. Con esa dobre realidade na que vives, supoño que, como ti dicías, non te acabou convertendo en galega de Portugal e ao mesmo tempo nesa portuguesa de Galicia. Supoño que a estas alturas, se che deran a escoller, non darías escollido entre un lado ou outro da raya, non? Para que quedar con un dos dous lados ponéndote los dous? Claro, a verdade é que sí, pero bueno, a ver, eu teño todas as miñas raíces agora están aquí familiares, os meus fillos, os meus netos, son galegos, eu que saíme cun galego, e xa a convivencia é galega. Eu cheguei en agosto, que fai pouquiño, cumprimos anos, en agosto de 1970, cheguei a Ourense e aí me quedei. E quedaches, non? Xa ves, é toda unha vida. A Portugal vou, lóxicamente, a traballar, vou a visitar aos meus amigos, vou a visitar a miña familia, pero a miña residencia, a miña raíz, digamos... Aquí atopaches o teu sitio, non? É aquí. Bueno, moitas veces eu teño esa sensación de que Galicia e Portugal, estando ao lado, estando pegadas, estando da man, que moitas veces, en certo sentido, danse as costas, non? Que están como que non se miran a unha a outra, e que deberíamos seguir reforzando, non, ese vínculo, esa conexión cultural e lingüística entre os dous territorios. Non sei se compartes esa opinión de que debemos seguir, non? É máis o contrario, é máis de Portugal para Galicia que non de Galicia para Portugal. Sí, eu considero sí, porque os galegos adoran Portugal e todo que ven de Portugal é maravilloso, non? Non pasa así da mesma maneira de Galicia para
para Portugal, non? De Portugal para Galicia, non? Claro, Claro, os portugueses non reciben da mesma maneira e, sobre todo, culturalmente non está tan diversificado os nosos escritores, os nosos músicos, os nosos cantantes, cantores, tanto tan recoñecidos en Portugal como poden ser eses mesmos artistas portugueses aquí en Galicia. Sí, porque ademais en Portugal hai como un dobre coñecemento de Galicia por unha banda ata o Porto, onde nos coñecen a perfección, claro. Pero logo de Lisboa para baixo, case como que somos uns totais descoñecidos, non? Descoñecidos. De feito, eu hai moitos anos fixera un disco que sempre conto como unha anécdota, que fixera un disco con poemas de Moncho Borrajo e músicas do fado, que se chamaba Dúas almas do Miño, quedei moi sorprendida cando chegamos á FNAC e o chico da FNAC pon os cascos, escoita e diz: mas en que lingua está cantado isto? O sea, non é entendible eso. O sea, a ver, por eso che digo que non é, o sea, nós recibimos todo o que ven dali, bo ou malo, recibimos cos brazos abertos, que non damos abarcado o amor e o cariño, pero ao contrario, ainda teñen que pasar anos para que a nós nos queiran e nos reciban da mesma maneira lá. Sí que é certo que ademais aquí neste concello de Sanxenxo, onde son centos e centos os veciños de Portugal que veñen pasar precisamente as súas vacacións, os seus feriados, non? Adoran Portugal. A Sanxenxo, non? Eu cando vou a Portugal, eles dicen: ai, o viño, fálame deste viño maravillas, ai, o viño, ai, o marisco, ai, tal, a gastronomía, a música, falanche, pero despois tendemos tamén esa ponte entre Galicia e Portugal hoxe neste programa. Se te parece, María, falamos un poquinho máis ou afondamos un poquinho máis no fado e de como se ten que cantar un fado. Toda unha experta na materia, por suposto. Experta non. Contanos, ti, como canta o fado? Non sei se o fado comeza no corazón, no cansao, ou se comeza na gorxa, como é? Non, o fado ten que ter alma, ten que ter corazón, tes que haber vivido, tes que haber sufrido, tes que ter moita cicatriz na alma para poder cantar ben, porque, a ver, a voz, cualquier persoa pode cantar, porque tú tes unhas cordas vocais e podes cantar. Mellor ou peor, pero non? De aí a transmitir, a que o outro sinta e que o outro fagas incluso chorar, vai un mundo. E esa transmisión que ten o fado é o que o cantor ten que ter tamén el para transmitir. Primeiro tens que sentir ti e despois transmitir ese sentimento. Claro, porque o fado ten como desgarro, non? Como algo de desgarro, tamén como algo de ritual ou incluso de trance no momento no que se está a cantar, ou polo menos cando se ve unha actuación é o que parece que transmitir, non? De trance total. Eu pecho os ollos e voume a outros mundos nesa historia que estou a cantar, sexa de amor, de desamor, de nostalgia, de cualquier sentimento, pechas os ollos, desapareces e só os abro nos aplausos. E aí me volvo outra vez á terra. Mentras tanto dicen que estou en estado alfa. Pois mira, se te parece de contado, falamos de Galicia Nai, do teu último disco, pero que eu preparando esta entrevista e repasando un pouquiño a túa trayectoria, vin todo que xa levas as túas costas, de todos eses discos, de todos esas cancións que forman parte xa do teu repertorio. Xa supoño que perdías prácticamente a conta de todo o que tes feito nestes 25 anos de carreira. Como resumirías, así nun titular, non? Ou nunha frase, nunha palabra, estes 25 anos de trayectoria? Pois mira, estes 25 anos foi un correr contra o tempo, porque comecei, como xa dixen antes, comecei casi na cuarentena, co cual eu corro contra o tempo para que, lóxicamente, todos vamos envellecendo e a voz tamén chega un momento que se acaba. E quero deixar para os meus fans, os meus amigos, miña familia, o máis que poda de min a través dos traballos discográficos, non? Estes 25 anos foron de aprendizaxe, porque eu comecei a cantar prácticamente sin saber. Eu salín de un supermercado e pola noite cantaba, me dice, ai, que ben o faz, e aí continuei, non tuve unha preparación. Eu sempre digo que eu, se volvera a nacer e tuvera a sorte de poderme dedicar a isto, pois gustaría meter unha preparación académica, musical,
para facelo pois moitísimo mellor. Nestes 25 anos dou as gracias a toda Galicia que foi quen sempre me apoiou e me quixo e me mimou e me cuidou. Por suposto, nunca me faltou o traballo. Son 17 discos, como 17 fillos. Lóxicamente, nin todos acertas, nin todos son... Hombre, a ver, para gustos as cores, xa sabes, non? Bueno, é moita evolución. A partir do disco do 2008, que era o disco ademais número 7, creo, comezo a facer as miñas propias músicas, non en todo o disco, pero vou metendo cousiñas. E agora xa neste traballo, pois das 12 cancións, 8 xa son composicións propias. E, bueno, orgullosísima, lóxicamente, a dedicarme a algo que ademais encántame. Claro, desfrutando co que se fai, non? Co teu traballo. Decíamos, non? 25 anos que celebramos con este libro disco, Galicia Nai, o temos. Supoño que todo un agasallo para os teus seareiros a estes 25 anos de trayectoria, non? Sí, eu tiña moita gana de facer este traballo porque era unha maneira de agradecer aos galegos e ás galegas ese cariño, ese apoio, ese mimo. Galicia merecía e os galegos e galegas merecían un traballo donde convivira pois Rosalía de Castro, Xosé Neira Vilas, Pepe Velo, Ricardo Carballo Calero, Manuel María, que ademais abre o disco, Armando González López, que sempre... Este título ven grazas a un poema del, porque lle dixen vou facer un disco a Galicia, pero vou a tratala como se fora unha muller, xa que eu son muller, e Galicia ademais é feminino, e me dice, entón me fai este poema, Galicia Nai, e por iso vai este título. Neste traballo van cancións de desgarro, de lamento. Mira, este o que abro o disco, que estou eu toda demorada. Sí, poñemos aquí a Alicia Queres para que se poida ver, aí está, se poida ver mellor. Vai unha canción que se chama Morada de Vaguas, que fala sobre o maltrato á muller, por exemplo. E, bueno, podes encontrar aquí verdadeiras maravillas dentro deste disco. Quizais tamén sexa o último disco que vou a facer en físico. Claro, os tempos van cambiando tamén, porque agora os tempos cambian, fíxate que eu xa pasei por todo. Eu comecei grabando cintas, as famosas cintas de cassette. Sí, lembrome, sí, claro. Logo pasei, claro, nunca gravei LP, o sea, quero dicir, o grande, non? O de vinilo, eso sí, sí que nunca o fixen. Un recopilatorio, douche xa unha idea, non? Un recopilatorio de algún moi nostálxico e... Vouche coller aí a idea, sí. Pero xa digo, os seguintes traballos, aparte de facer un así, o faremos, lóxicamente, para descargar nas redes sociais e nas plataformas digitais, porque moita xente se atopa que xa non ten donde... Me dicen, é donde o escoito, o meu coche xa non ten, que todo pendrive e tal. Bueno, pero eu sigo sendo nostálxica, sabes, de coller e tocar e ver estas maravillas que ves, os paisaxes, as fotos, as letras, isto todo vaise perder. Quedará despois para os privilexiados que se poderon facer cun destes exemplares, non? Mira, falabas de varios autores, de varios poemas que están aquí musicados, Rosalía de Castro, por suposto, Neira Vilas, Carballo Calero ou tamén Manuel María. Claro, temos moitos autores, moitas autoras aquí en Galicia que pois lle escribiron á terra, non? Que lle escribiron ao país. Supoño que ese proceso de selección de eu quero contar con este poema e non con este outro resultou moi complicado, non? A hora de darlle xeito ao disco, non? É difícil, porque tú queres tes unha idea, entón sobre esa idea tens que traballar. Eu xa tiña musicado a Ramón Cabanillas, xa musiquei a Manuel María, a Curros Enríquez, non sei, etcétera. Pero para este traballo encaixábame moi ben estes poemas. E despois tamén, por exemplo, Xosé Neira Vilas e máis eu, pois levábamos traballando desde facía unha temporada para facer un disco, que ia ser un disco de amor e de fado. E ele escribía os poemas e mos ia mandando. Nese intre el fallece e eu quedome cunha dúcia de poemas que me dá moitísima cousa sacar naquel momento, porque era como un oportunismo, entón digo, non, isto ten que repousar, ten que esperar, e agora, pouquiño a pouco, vou metendo eses poemas maravillosos que el fixo
neste disco van 2 e noutros traballos irán outros. Irán máis, non? Irán máis. Sí. Bueno, dentro deste disco decía Manuel María coa fala, non? Ese texto, declaración de intencións. Claro, non? Esa reivindicación da lingua, que podemos tamén estender ao portugués, non? Claro, todo o traballo, ademais, fala deso, fala da lingua, fala das raíces. Tiña que ser Manuel María a abrir este traballo. Eu cando descubro o poema a fala de Manuel María, pensei morrer de gusto, digo, esta xa ten que ser a canción que abre. De feito, nun principio ia ser, o título ia ser a fala, pero dixen, pode levar a confusión, mellor Galicia nai que se vai entender máis. Bueno, e como foi ese proceso, non, precisamente de musicar poemas como a fala de Manuel María ou a Rosalía de Castro, a Neira Vilas, porque claro, ves o texto, pero como se traduce iso a música, non? Difícil. A ver, o poema de Manuel María, tanto Manuel María como Rosalía de Castro, son poetas que teñen música propia xa. Tú cando escoitas o poema, xa a música parece que está saindo do poema, sabes? Pasa con poucos autores, pero pasa con algúns, que é algo como máxico. Entón, bueno, resultoume fácil a hora de musicar a Rosalía, porque eu adoro a Rosalía, bueno, como adoro a Amalia Rodríguez, eu creo que no mesmo sentido está a Rosalía. Entón me foi fácil. Os outros xa non me foi tan fácil, pero bueno, é a base de traballar. Eu teño a grande sorte de ter na casa, estar casada con un guitarrista que traballa moito, que é o meu home, Xosé Salgado, e temos ideas. Normalmente a min as ideas veñenme sempre de noite, e as gravo no móvil a correr, tarareo, e logo pola mañá, cando digo Pepe, colla a guitarra, que mira, vamos a facer Vamos probar, non? Teño esta idea para este poema, e así é como surxe. Precisamente agora que falabas, non, de musicar a Rosalía, los Tamara, por exemplo, con Negra Sombra ou con Adiós Ríos, sí que se presta, non? Agora estaba reflexionando, sí que se presta polo propio ritmo dos poemas, pola propia, non, a imaxe ou forma de que teñen os poemas, sí que se presta, non? A darlle música. Claro, están moi ben escritos, entón é moi fácil musicalos por eso, porque teñen xa musicalidade interna, o que tes é que sabela quitar de aí, pero é a facilidade, é o bo que ten un bon escritor, é eso, claro. Bueno, despois tamén hai escritores boísimos, como é, agora non me ven á cabeza, bueno, pois non me vou lembrar, que tamén é de Celanovés, que no disco de Celanova... Enríquez. El está vivo ainda, este escritor. Bueno, yo Pepe tampouco se lembra. Pois nada, agora... Eu tampouco non me dou conta tampouco. Non me ven á cabeza, maravilloso escritor, que ese sí que é difícil de musicar, ten uns poemas magníficos, pero unha vez que o faz é unha delicia. É un dos 4 poetas de Celanova, a ver se o Pepe que está ali atrás se lle ven á cabeza. Non lle sale tampouco, bueno, pois buscaremos despois, porque eu tampouco caio agora. Méndez Ferrín. Méndez Ferrín, claro que sí. Méndez Ferrín, sí. Méndez Ferrín, a súa poesía non é, como digo eu, cuadriculada, non? É unha poesía boísima, é unha poesía que máis que para cantar é para ler, non é para ser cantada. Pero eu musiquei a Ferrín, foi todo un reto. Bueno, mira, Galicia nai, aparte de todo ese tesoro que te sae nas túas mans, implicou tamén un verán moi intenso de moitos concertos e de moitas actuacións. Contanos un pouquiño como foi este verán de concertos. Foi moi ben, anduven por toda Galicia, o sea, dicir toda Galicia, dicir Lugo, dicir Pontevedra. Bueno, eu Pontevedra sempre apoño como algo especial, porque eu son unha artista moi querida na zona toda de Pontevedra, pero moi querida, donde vou sempre hai moitísima xente, o sea, arraso. Sempre son uns fans, e dende sempre, é dicir, non me falla a xente. Fíxate que no mes de novembro fixen un concerto en Marín, e volvín vir agora, hai uns días, e petao, o sea, para demostrarte o moito que a xente me quere. Estuve en todas partes, tamén estuve fora, estuve en Alemania, estuve nas illas en Mallorca, estuve en Sevilla, estuve en Madrid, Barcelona, bueno,
traballando, non me queixo. Un verán moi intenso. Supoño que tamén intentando buscar algún oquiño para descansar. Pola información que teño, é unha muller que lle gusta ir á praia, que lle gusta bañarse no mar. Houve tamén oportunidade, non? Neste verán para todo iso, non? Teño a má sorte de que teño moita alerxia ao sol, entón teño que ir un poquinho máis tapada e tal, pero encántame. E non só a praia, tamén onde eu vivo un poquinho máis arriba temos a Ribeira Sacra, que é unha zona maravillosa. Que tamén lle cantaches a Ribeira Sacra hai pouco tamén, non? Tamén, para vivir e para sentirte a gusto e pasar así uns días tamén os recomendo. Cando a xente se canse do mar, que vai á montaña, que vai ali. Bueno, e como se presenta, non? Estamos arrancando xa o novo curso a mediados de setembro, como se presenta este outono-inverno para María Doce? Eu creo que, mira, eu durante o verán fago moitos concertos ao ar libre, pero despois no inverno tamén moitos en interior, con motivo de moita eventos que fan os concellos. E despois veñen as panxoliñas, que tamén é outra das facetas que temos, porque tamén teño un disco de panxoliñas, e logo facemos todos os meses, de primeiros de mes que toque a sábado, facemos un concerto nun castelo que hai en Ourense, o castelo en Maceda, facemos un concerto ali que se chama Fado e Gastronomía, donde o pasamos de maravilla, donde levamos 10 anos e seguimos tendo ali sempre o mesmo público. Ese público que sempre responde, non? Sempre responde. E preparando novos proxectos, claro. Pois estaremos, como sempre, moi pendentes tamén a todo o que faga María Doceu. Con esta entrevista, precisamente, imos ir despedindo esta tempada de 2023 do Verán Verán, a cuarta, comigo aquí como mestre de cerimonias, que lles vou dicir a todos vostedes, como sempre, moitísimas grazas por estaren aí do outro lado, ben sexa a través de Canal Rías Baixas ou do resto das teles colaboradoras. Tamén, por suposto, moitísimas grazas aos nosos patrocinadores, o Concello de Sanxenxo e a adega Martín Codas, e tamén, como non, as nosas colaboradoras de Pasi, das nosas compañeras de estilismo que nos poñen así de maravillosos durante toda esta tempada. Por certo, poden facerlle, se queren, unha visita no seu salón en Meaño, están na Rúa Santa Lucía de Dena, así que aproveiten e vayan por ali facerlles tamén unha visita. Imos rematar, María, precisamente coa fala da que tanto estivemos a falar nesta entrevista, con esa maravilla que ven acompañada ademais este poema e esta canción dun fermoso videoclip co que imos aproveitar para despedir esta tempada de 2023 do Verán Verán, non sen antes, pois, brindar se queres por Galicia, por Portugal e por todo o que ti queiras. Claro que sí, brindemos. Primeiro por o canal Rías Baixas. Moitísimas Despois por este viño que é un viñazo. Agora por ti e por todos os galegos e galegas e portugueses. Claro que sí. O salouco máis feble, o pensar máis profundo, o idioma e a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor, o idioma e o tempo e a voz dos avós, ese breve roncer que deixaremos nós, o idioma é un herdo, patrimonio do povo, máxicamente vello, eternamente novo. O idioma é a pátria, a esencia máis nosa, a creación común máis grande e poderosa, o idioma é a forza que nos xunga e sostén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo a verdade, a fonte da que agroma
renunciar ao idioma e ser mudo e morrer. Precisamos a lingua se queremos vencer. O idioma é a forza que nos xungue e sostén. Se perdemos a fala non seremos ninguén. Renunciar ao idioma e ser mudo e morrer. Precisamos a lingua, precisamos a lingua. Se queremos vencer. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.